A morte de Osama Bin Laden, ocorrido o pasado 2 de maio, durante unha operación da CIA en Pakistán, identifica 3 escenarios clave, principalmente para a estrategia antiterrorista do presidente estadounidense Barack Obama. En primeiro lugar, supón un golpe simbólico, pero non menos contundente para a rede terrorista Al-Qaeda, principalmente pola desaparición do seu principal líder, aínda que o peso e influencia do propio Bin Laden dentro da Al-Qaeda e incluso a operatividade global da organización terrorista estivera bastante limitada e bastante, digamos, golpeada nos últimos anos. En segundo lugar, dentro dun contexto marcado pola decisión do presidente Obama de presentarse á reelección presidencial en novembro de 2012, resulta moi evidente que esta desaparición, este golpe contra o principal, o considerado enemigo número 1 de Estados Unidos, marca un nivel de popularidade bastante considerable para o presidente Obama, precisamente nun momento en que as súas cotas de popularidade e de aceptación popular dentro de Estados Unidos comenzaban a registrar índices bastante baixos. Dentro da clave política interna en Estados Unidos tamén pode argumentar que este golpe contra a rede Al-Qaeda, propiciado neste caso polo presidente Obama a través de unha operación secreta da CIA, tamén evidencia unha posibilidade de maior compatibilidade de intereses entre o gobernante Partido Demócrata e o opositor Partido Republicano neste momento con maioría legislativa no Congreso estadounidense. Un terceiro escenario, un terceiro factor que tamén ubicaría en que medida pode ter influencia a desaparición de Osama Bin Laden é principalmente dentro do que está ocorrendo no mundo árabe e musulmán, principalmente cos cambios políticos con maior demandas democráticas de participación popular nos países árabes ocorridos en principios de 2011, principalmente en Tunisia y en Egipto. Aquí, digamos que a repercusión da desaparición de Bin Laden supón un aspecto bastante limitado, incluso con certa indiferencia. Se pode explicar que as sociedades árabes recibiron esta noticia, principalmente por lo que o peso e influencia ideolóxica de Al-Qaeda dentro do mundo árabe musulmán era bastante limitado ou, en algúns sentidos, pois prácticamente nulo. A pesar destes 3 factores, o presidente Barack Obama ten agora unha iniciativa política bastante considerable para seguir mantendo de alguma forma a súa visión de que Pakistán corresponde ao principal centro de inestabilidade, principalmente para a seguridade de Estados Unidos a nivel internacional. Isto de alguma maneira repercutirá tamén na estrategia de paulatino ou progresivo retiro militar estadounidense en Afganistán, aínda que así tamén se poderá certificar un maior apoio á misión da OTAN, principalmente para manter ao presidente afgano Hamid Karzai, cuxa legitimidade ou cotas de popularidade son bastante, digamos que, bastante limitadas. Dentro da perspectiva Pakistán, resultará moi difícil tamén para o presidente Barack Obama comenzar a negociar con o novo presidente Ali Zardari un novo tipo de estrategia antiterrorista e incluso para, de alguna maneira, conter a posibilidade de peso e influencia dos reductos talibáns dentro deste país. En definitiva, son 3 escenarios absolutamente disímiles. Un golpe contra Al-Qaeda, aínda que a organización terrorista agora abre un escenario bastante incerto ante a desaparición do seu líder e principalmente o ideolóxico. É moi probable unha fragmentación da Al-Qaeda en diversas redes a nivel global. En segundo lugar, Obama tentará monopolizar, de alguna maneira movilizar este golpe contra Al-Qaeda a seu favor desde un punto de vista político electoral, principalmente de cara ás eleccións de 2012. En terceiro lugar, unha influencia prácticamente nula, tomando en conta a indiferencia das sociedades árabes